A irmá da miña nai é moi rara. Nótase, porque sempre leva moi na posta, incluso dentro da casa. Pero a cousa máis rara que fixo foi facerlle unha boneca de trapo ao meu irmão e regalarlle para o seu cumpleanos. A outra cousa tamén rara é que o meu irmão encantoulle o regalo. E dixo, vouche chamar... Como lle puxo de nome? A ver, vale, pois puxolle de nome Manolito. Cando o meu irmão quixo dormir con Manolita, o meu pai dixo, bueno, non é nada grave, se lle pasará, é a emoción do momento. O día seguinte, o meu irmão colleu, pasou o tempo para vestir a boneca e despois levouna á cociña e quixo compartir con ela os cereais do almorzo. Pero cando o meu irmão dixo, van a levar a escola, o meu pai dixo, "Deso nada, mira, xa estou hasta o moño da muñeca, xa, tampouco vamos a exagerar, a ver se agora temos que levar a boneca tamén a todos os sitios." O meu irmão empezou, "Bueno, non quero ir a escola, non quero ir a escola, non quero ir a escola." E por riba, íbamos xustos de tempo. Entón mamá díxolle, "Manolita non ten un carriño para levala. É demasiado pequena para ir tan lonxe. Será mellor que se quede na casa, non che parece?" Eu tiña unha solución estupenda, o sea, só había que levala, non tiña ningún problema. Pero mamá e papá abriron os ollos, así de grandes como estes meus. Abriron os ollos, miraron para min, como dicindo, "Cálate." E, a continuación, papá dixo con firmeza dirixíndose ao meu irmão, "Esta tarde iremos á tenda de xoguetes a comprarche un xoguete de verdade. Un super xoguete che vou comprar, xa verás. Un xoguete para un neno." Eu tamén quería o super xoguete. Que pasa, que porque eu era unha nena non podía ter un super xoguete? Ah, claro. Eu escollín, xa cando estábamos na tenda, escollín unha figura dun guerreiro chupi. E escoitei ao papá que lle decía a mamá, "Mira, van a acabar por costarnos moi caras as tonterías da tua irmá. E ti que queres, guapo? Que queres? Unha espada? Un casco de bombeiro? Un coche de carreiras? Eu quero un cochiño para Manolita." Papá puxose vermello como a un tomate. Trataba de estar calmado, de non poñerse nervioso, pero non o conseguiu. Xa que non somos capaces de escoller un regalo normal nesta familia, farei eu mesmo e terminouse. Agarrou unha caixa de ferramentas, con ferramentas de verdade, non pensedes que eran desas de plástico nin nada, non, ferramentas de verdade. E o meu irmão puxose a chorar. Todo o mundo na tenda nos miraba. Ao chegar á caixa, mamá dixo que non tiña sentido mercar un regalo que facía chorar. As bonecas son para as nenas e non se fale máis. Pois non sei por que o teu fillo non pode coidar un bebé se ti o fixeches tamén cando ele era pequeno. Pero iso non é un bebé, iso é unha boneca, o sea, non ten nada que ver, oye. E nós preguntámoslles, "Ides vos divorciar?" Os dous miraron para nós asustados e dixeron, eu penso que se esqueceron de que estábamos ali. E dixeron, "Claro que non, home, estamos só discutindo, non pasa nada. Non ves que nós nos queremos moito." A partir da fin da semana seguinte, o meu irmão
empezou a interesarse para iso das ferramentas. Papá estaba xogando comigo os barcos e dixolle: bueno, non te preocupes, dentro de un pouco xa vou eu e axúdoche a fabricar calquera cousa. Pero agora é imposible porque estou xogando coa tua irmá. O meu irmão foise de novo ca caixa das ferramentas. Bueno, vou ver se dou feito algo. O primeiro que fixo foi coller o martelo, un tambor, e pum, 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 bolo, bum, bolo, bum, bolo, bum, bolo, bum, bum, bum. Isto facía un ruido insoportable. Entón a mamá dixolle: trae pa aquí o martelo. E confiscoulle. A continuación, o meu irmão colleu a serra e unha silla. E puxose raca, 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 ring, e cortoulle unha pata. Dios mío, por favor, non faz máis que disparates. Mira, trae a caixa, xa levo a caixa, xa non xogas ca caixa, non xogas con nada, home, por favor. Este neno só fai cousas raras. Mamá dixo: perdona, pero ti prometichese que ibas a axudarte a facer bricolaxe, e non fixeches que eu saiba, Veña, ala, ide facer algo. A ver, é porque teño que ser eu? Porque teño que ser eu que faga bricolaxe con el? Por qué? A ver, que pasa? Non podes facelo ti? Dinme conta de que empezaban a discutir de novo. Entonces dixen: bueno, vale, xa nos ímonos ele máis eu a ver que podemos facer. O meu irmão e máis eu encerrámonos no garaxe e dixémosles que non nos molestaran. Papá e mamá estaban acabando de fregar os platos cando fomos a presentarles a nosa gran obra. Abracadabra! Aquí tendes... Ok. Que fixeran? Unha boneca. Outra boneca? Un coche para a boneca. Un seguinte carrito. Que listos sodes, me cago no mundo. Sodes listos, pero listos, Aquí o tendes. Fixeran o carriño para a boneca. Claro. Bueno, os todos. Grazas, Efrén. Vale. Eso pasa en moitas casas. Pensan que hai xoguetes de nenos e xoguetes de nenas. Cando eu era pequeno, na tempo dos vosos bisavós, cando eu era pequeno, as nenas, os reis, levabanlles bonecas, carriños de bonecas, para peinar as bonecas, para bañar as bonecas, para vestir as bonecas. Todo de boneca. E os nenos regalabanlles cochiños, balóns, soldadiños, prismáticos. O sea, haberá nenas que lle guste xogar as bonecas e nenas que lle guste facer experimentos científicos, verdade? Claro. Haberá nenos os que lle guste xogar as bonecas e nenos os que lle guste facer experimentos, por que non? Haberá nenas que lles guste xogar a fútbol e nenos os que lle guste xogar ao fútbol, verdade? Pero non ten por que gustarnos a todos o mesmo que non nos vestimos todos da mesma forma e o mesmo que non temos todos o mesmo cor de pelo. Temos que respetar os gustos de cada un. Bueno, pois nada, ata outro día. Chao, Efrén. Grazas.